Un dos recursos máis interesantes que ten o proxecto Avalar é o servidor. Este é un ordenador que está no centro e almacena unha serie de recursos educativos que podemos utilizar na aula. Para acceder temos que abrir o navegador e escribir na barra de direccións a dirección do servidor. Para aforrar tempo, eu teño a dirección copiada nun arquivo de texto. Como vedes, temos dúas direccións. A primeira sería para acceder dende un ordenador que este na rede Avalar e a segunda, cambiando as X por números diferentes en cada centro, serían para acceder dende un ordenador que non pertenezca á rede Avalar. Vou seleccionar a primeira, copiala e pegala no navegador. Imos acceder ao servidor. Xa estamos dentro e, como vedes, aquí aparece o nome do noso centro e agora xa podemos acceder aos recursos. Podemos acceder como usuario co contrasinal ou sin contrasinal. Simplemente temos que elixir o nivel ao que queremos acceder e a materia. Damoslle a buscar e automáticamente aparecen os recursos. Eu, personalmente, prefiro ir a mostrar fichas, porque hai unha ficha dos recursos que nos indican que tipo de recurso estamos a ver. Si queremos, podemos visualizalo directamente ou descargalo ao noso PC. Ímolo visualizar. Como vedes, aparece o noso recurso que poderemos utilizar en calquera momento. Como isto imos facer moitas veces, eu aconsello que fagamos un acceso directo na pantalla de benvida. Isto podémolo facer en marcadores, engadir enlace ao marcador. Entón, a partir de aquí, teremos un enlace na pantalla inicial a recursos educativos.